Vivo e coleando. Enteiro, enteiro, ben. Acabamos ahora o combate, pero foi un combate durísimo, con un ritmo tremendo, meteu un ritmo tremendo. Non era noqueador, pero era moitísimo ritmo. Madre de Dios. Estaba esperando a meter as miñas mans e non había manera, eh? Non me deixaba, non me daba tregua a meter as miñas mans. Foi duro. Estamos falando de un tipo que o anterior combate foi un tipo no título nacional de peso intermediario, que tamén de ganar a Visoria en Pamplona, un boxeador xa moi experimentado. Que como te sentiste na pelea? Sentime ben, pero non me deixou meter as mans como eu quería. Como eu quería meter as mans a placer e non me as deixou. Dios, gustoume porque foi un combate de tú a tú, non riu o combate, foi a polo combate, incluso me botou para atrás por momentos, pero madre de Dios, non me tiña as mans o meu gusto, non me gustou, non me deixou meter as mans a sentar os golpes. Dios, era listo porque me pasaba a cabeza por un lado, a cabeza por outro, me enconchaba, se me metía a cabeza aí, faltaron me ganchos. Nada, nada. Ahora a prepararse porque temos a revancha na casa del e hai que agora sí que hai que demostrar un poliño máis, senón sí que vamos para atrás, eh? Non podemos ir para atrás. Sí. Que falando xa de todo iso, Santo, que para Teresa xa máis sabes, o que tens que preparar A para asustar. o siguiente. Pero fala un pouquinho, porque hoxe estaba a tua familia outra vez máis aquí, que para ti ter a tua familia e os teus amigos vendo as Teresa? Pois, a ver, instintivamente creo que a todo mundo lle mete sempre algo de presión. A mí non porque salín o ring e salín centrado, non me descentrou, pero penso que instintivamente, aunque estés máis arropado, te sintas como máis na casa e tal, penso que instintivamente mete para un peleador, a familia mete presión. A mí, iso non me afectou, eh? Non me afectou porque, sinceramente, nen pensei nele, lo siento. Unha vez que estaba subindo pola pasarela do ring, estaba pensando na pelea e santas pascuas. Pudeches ver a pelea de Sombra Martínez despois do Sí, sí, sí. Noraboa polo campeonato. Fixo o más moi duras, moi concentrado, sí, moi ben, moi ben. Moi impresionante, impresionante. Eu pensei que iba a chimpar, eh? Pensei que iba a carro da aire. Dixe, no segundo, a dereita, que a José Peselle a dereita, en crochet, el ten crochet ganchos, pero na segundo pensei que iba a chimpar. Ao final parou por médico, pero senón chimpavo. E para finalizar, invita tú a xente para a pelea de Alicante, na revancha, fala un pouquinho de que esperas ti. Pois nada, terei que prepararme mellor físicamente para tirar máis frecuencia de golpes, intentar coller a distancia para meter as miñas mans ben a sentar e asustar un peliño máis. E nada, a xente mirou esta primeira pelea, que a segunda penso que vai ser outro tanto o mismo, porque por parte de rival sabemos que eu pensei que iba a baixar no cuarto round, pensei que iba a baixar pistón porque ten unha frecuencia de golpes moi alta, dixen, isto non é capaz de aguantar esta frecuencia, pero sí é capaz, a mí non me quedou outro que pisar o acelerador para adelante. E penso que vai ser outra pelea moi, moi, moi parecida. Que pasa que penso que teño que pisar máis o acelerador para marcar un pouco máis de diferencia, senón creo que se vai dar outra pelea moi parecida. Penso que vai ser, que pasa? Que teño que asustar un peliño máis, me imagino que el tamén asustará, non sei como asustará el, porque máis golpe non creo que tire, porque non ten tempo, porque non paraba, e entón, penso que sí que teño que asustar eu a tirar un peliño máis de cantidad de golpes e mellor colocados, mellor asentados, asentalos mellor, para frenar. E nada, ojalá, sinceramente ahora tomaremos un día un dous de descanso e a preparala porque non hai tempo para perder, non podemos perder tempo.